Promover a transformación digital das pequenas empresas e os autónomos. Este é o obxectivo prioritario do programa Reiníciate, unha nova medida do Plan Impulso da Economía da provincia. Para favorecer, basicamente, esa idea, a recuperación do tecido productivo logo do impacto do COVID-19, logo do impacto da pandemia. O presidente da Deputación anunciou hoxe a posta en marcha do programa de formación e asesoramento individualizado para que as empresas sexan máis competitivas e eficientes co uso das novas tecnoloxías. Un programa para que as empresas, gracias á digitalización, gañen en competitividade, que gañen en productividade, que gañen en eficiencia, en definitiva, que abran novas oportunidades de negocio. Del poderán beneficiarse ata 500 empresas de toda a provincia. Para que teñan ferramentas que lle sirvan, por un lado, para recuperarse antes e de maneira máis sostible no tempo dos efectos da crise do COVID e ao mesmo tempo para que poidan incluso estar mellor preparadas de cara a futuras situacións adversas. Reiníciate ten un orzamento de máis de 1 millón de euros e é froito da colaboración da institución provincial e a Escola de Organización Industrial do Ministerio de Industria. Cada empresa terá asinado un mentor que realizará unha diagnose inicial para fixar un plan de traballo en función das necesidades detectadas en sesións presenciais e telemáticas. Vamos a partir de las necesidades reales que tienen las empresas partiendo de un diagnóstico previo e intentar ajustarnos a lo que realmente va a necesitar cada una de esas empresas durante todo ese proceso formativo. A presentación deste programa asistiu unha trintena de representantes de asociacións e colexios profesionais da provincia. Nos fixemos un salto bastante importante na digitalización, estamos moi activos nas redes, temos unha páxina web tamén con moitas cousas. Temos moitos programas informáticos que utilizamos na xestión diaria da asociación, pero sempre se pode ir un pouquiño máis aló. Xerar ou actualizar a páxina web, crear ou mellorar as redes sociais, o posicionamento na rede, implantar programas de xestión e facturación ou o marketing digital son algunhas das accións prácticas que contempla Reiníciate. Pequenas e medianas empresas ou incluso algún autónomos, temos empresas grandes, pero sobre todo a gran maioría son eles, pois tal como comentaban no programa, é algo moi positivo, xa que é moi complicado para eles pararse incluso a pensar de como poden digitalizar as súas empresas. Os beneficios, aumento da presenza en redes, mellor xestión do tempo e maior rendemento dos traballadores que gañan en axilidade de xestión, sen esquecer a formación en ámbitos que espertaron o interese dos asistentes. Hai un tema que eu vin no programa, no enunciado do programa, que é a ciberseguridade, que é o verdadeiro problema que pode xurdir con estas empresas que non son verdadeiros especialistas en manexar os canles das redes sociales. Con o cual, eu creo que é fundamental que teñan unhas nocións xerales. O prazo de inscrición xa está aberto e pódese formalizar na web lugoformaciondigital.es. As primeiras sesións comezarán a primeira semana de novembro.